Danos. Bueno, Hugo Torreiro, forte aplauso para él. Ele é o gañador da canción do Nadal. De fogar, Pois que é un tema fogar. Como luar, o fogar. Bueno, Hugo Torreiro, para os luareiros, xa é un, iba a dicir vello coñecido, claro, co novo que é, pero que cando tiña 16 anos estivo aquí no lugar. Na canteira de Cantareiros. Mírate aí. 16 aniños. Madre mía. Sí, señor, con esa preciosa versión de Anduriña. E agora xa digo, ¿no? Converteuse no gañador da canción de do Nadal deste ano. Da radio da Televisión de Galicia. E agora, durante o Nadal, vamos a estar escoitando a Hugo Torreiro constantemente. Pois sí, a verdade que un placer. Graciñas. Non o esperaba para nada, foi como un premio que sabe moito mellor porque non contaba con el e bueno, pois poder volver ademais aquí a casa, ao lugar que foi onde comecei. Perfecto. E poder estar aí vendo os recanteiros que siguen ano tras ano, habendo boas voces en Galicia e encántame. Descubrindo talento, que hai moito. E de que vai fogar? Pois é unha canción que fala da morriña, non? Desa xente da emigración galega, non? Da xente que no seu momento tivo que marchar e a xente que queda aquí, porque non só son os que marchan, tamén son os que quedan, non? Que se botan de menos, e que mellor momento que o Nadal para volver a xuntarse. Sí, señor. Pois bueno, vamos a dedicar xa presten a todos. atención non só ao que di a canción, que entra polos oídos, sino tamén polos ollos, porque tamén é creador do videoclip que vai acompañar. Espectacular. Bueno, toda unha obra. Graciñas. A de Hugo Torreiro, canción do Nadal. Préndense as luces que espantan a soidade, soan panxoliñas cheas de felicidade. Séntese a maxia, os nenos son a luz e a bondade, os grandes fans e pequenos, sen importar a idade. Cantar esta canción para poder tocar o corazón daqueles que están lonxe, mais tan preto de nós, que sintan que esta terra sempre será o seu fogar, que agardamos as súas apertas neste tempo de Nadal. Forazo ao vento, a chuvia peta no cristal, ao redor da lareira a calor é familiar. Non se precisan luxos para poder celebrar, o mellor agasallo é volvernos xuntar e cantar esta canción para poder tocar o corazón daqueles que están lonxe, mais tan preto de nós, que sintan que esta terra sempre será o seu fogar, que agardamos as súas apertas neste tempo de Nadal. E cantar esta canción para poder tocar o corazón daqueles que están lonxe, mais tan preto de nós, que sintan que esta terra sempre será o seu fogar, que agardamos as súas apertas neste tempo de Nadal, neste tempo de Nadal, que esta terra sempre será o vosso fogar. Moitísimas gracias. Graciñas. Hugo Torreiro.